non me quero demorar moito máis para dar de paso aos verdadeiros protagonistas, que son os nosos alumnos, as nosas alumnas, que só con verlles a cara é o mellor, xa, cando os ves aí subidos aí arriba, cando os ves como traballan, como estaban aí detrás dos vestidores, como recollen todo, como se organizan, é unha maravilla. E isto é unha gran aprendizaxe, moitas veces máis que calquera das materias que se imparten en horario lectivo. A disfrutar, grazas por vir. Resplandor, eu sentía atracción, uns poucos cartos que atopei.
levar, por favor. Sí, por suposto. Aquí ten. Moitas grazas. Por favor, non é necesario. Está convidada. Moitísimas grazas, pero resisto. Aí va, audición. Mía, onde crees que vas? Teño cita no médico. Mañá ven a primeira hora. Sí. Que fas aquí? Non te atrevas a volver a entrar na miña casa. Crees que papá e mamá chamarían a isto casa? Por favor, quita os pés, quita os pés. Grandes pianistas de jazz tocaron sentados nese taburete. E os do novo local latino tiraron do lixo. Trósenche unha alfombra. Non a preciso. Ese che digo que Miles Davis mexou nela? Iso é un insulto. En serio. Non pensas recoller esas caixas de aí? Fareino, cando poda no meu propio. É como se nadie te abandonara e ti a estiveras acosando. Non seguirás sendo ali, non? Non o vas creer. Agora un local de samba e tapas. Que dis? Xa sabes, samba, tapas... Elixe un e faino ben. Teño que presentarche a alguén. Non o preciso. Deuche a papá? Sí. Presentarei-cha. Levaredes vos ben. Gusta yo jazz. Eu que sei? Iso non é importante. Por que vives illado como a ermitán? Tes 2 mensualidades dos seguros sen pagar. Tes que ser máis serio. Teño que presentarche un tipo con unha tatuaxe na cara. En serio. Tengo un gran corazón. Tes que ser serio. Laura, eu tiña un plan serio para o meu futuro. Non é culpa miña que esa xente me cuestionara. Non te cuestionaron. O que fixeron foi esta parte. Que diferencial? Non sei, non soa tan Non te romántico. sentes. Todos sabían que ese tío non era legal. Todos agás ti. Por que di romántico como se fose algo vulgar? Porque as facturas non son románticas. Chama. Non a vou chamar. Actúas como se a vida me tuvera contra as cordas. Eu quero estar contra as cordas. Deixo que a vida me golpee hasta que se canse. Entón golpearei eu. Vale, Mohamed Ali, quérote. Vacía as caixas. Penso cambiar a fechadura. Non podes mercar unha nova. Son un ave fénix que rexurde das súas cinzas. Estaba destrozada. Era pura loucura. Eu tería che dado algo. El. Está ben, está ben. É que ti vas a esperar ata Denver para decirlo. Que? De acordo. De acordo. Alégrome por ti. Abofé, alégrome por ti. É que quería... Xa non sei o que quería. Un segundo, pasa. Que? É Pilar. Xa chamo logo. Ten presa, 2 minutos. En menos de 2 minutos teremos rematado. De acordo, así tamén che traio o xantar. Moitas grazas. Ben, sabes que? Xa está, moitas grazas por vir. Estou moi contento de estar aquí. Sí, Non te arrepentirás de terme dado unha segunda oportunidade. sí, Son un home novo. sí. Non son conflictivo. Xa, e cingueraste o repertorio. Vale, ainda que a ninguén lle importa o que toco. Se con ninguén, quere dicir ninguén, máis que a mí, é correcto. A mí importame. Non quero ir free jazz. Vale. Ainda que eu pensaba que nesta cidade funcionaba de unha para ti e unha para min. Que tal 2 para ti e unha para min? Ou todas para ti e ningún para min? Perfecto. Ben, Vale, por decisión mutua. pero tomada por min. Eu suscribo. O que te digas, podes que lo que queiras. Termina de novo, Sebastián. Hai unha forma bonita de decir iso. Non abres as letras? Para darlle máis dramatismo a tua entrada. Que tal a tua audición? Fatal. Estaba dicendo o xurado.
Aí son. Non sei. Probablemente estaba. Eu penso que sí. Que pasa? Se que hai unha asamblea aquí. Mía, quítame esta festa. Que va, traballo. Burra que ti es burra. Sinto moito que non se fora a venda a tua opinión. No meu correo electrónico teño 2 ou 3 ofertas que te interesarán. Pero agora ti, veste connosco, será divertido. Non será divertido. Habrá unha chea de trepas e gorros amoreados nunha enorme casa cristalada. Isto é familiar. Onde se non poderás atopar a todos os peixes gordos do Hollywood xuntos? Decepcionas, Alexis. Nesta festa veremos o mellor da humanidade. Chao. Xa temos o convite, este enderezo é unha festa rachada, nos non vaimos perder. Un encontro fortuito será o que andaba eu a buscar. E vou a topar. É unha noite importante se queremos triunfar. Audición abraiante. Oh, sí, por favor, actuación fascinante, que todos saberán que son. Imos encantar na multitude todo espero de probar. Es que todo o mundo está a xirar. Ese pode ser o que desvela que hai en min. Só que deixarme descubrir. Que saiban que detrás do que veste hai unha intérprete sensacional. Os lados van sorrir, quero marchar de aquí, non tentes me atopar. Ese que te verá. Ese que te verá. Alguien na multitude pode estar a ollar pra mí. Me crees que todo o mundo está a xirar. Ese pode ser o que despede o que hai en min. Só que de deixarme descubrir. Local llevo un coche. ¿Cómo voy ahora a casa? Vamos, es.
Majestic? Oye o que dis, pero non dis o que queres dicir. Non oes o que digo. Estás despedido. Eso é o que dis, pero o que queres dicir é que... Que estás despedido. Toco o repertorio. É un aviso. Xa é tarde demais. Estás despedido. Pero... Ti di que non é da vez. Non me despidas, non me despidas. Acabouse, Sebastián. Non me despidas, é Nadal. Xa, iso de corazón. Sorte para un novo. Estivete escoitándote tocar e quería decirche que... Anatomía de Grey, Mia Dolan. Non me gustan os escáneres xenómicos. Se está aprobada a Cromatopsia? Corrupción en Miami, Mia Dolan. Cadavena 23. O autor partíndose de risa na comisaría. Mentes peligrosas, Mia Dolan. Esta é a miña clase. Se non che gusta, velaíte la porta. Tía, por que flipas así? No, Jamal. Ti sí que o flipas así.
Hola, Carlo. Es mía. Sí. Sí, dile que teño o don de crear. Xero polémica, a xente fala de min. Moito traballo. Vou por unha copa. Vale, foi... A ver, alguén ten algunha suxerencia? A rapaza de primeira fila. De que vas? Moi boa escolla, dalle as teclas, piano man. Funte sodar y miraches, me desguello tentei noutra vez. De novo aquí beza e vaidade, si tocas ben, mas non sei que demo crees que es de que vas, Xa se vale, que vas, humildade. ojalá no te dejes. Vale, lémbrome de ti. A verdade é que estuve un pouco seco aquela noite. Seco. Vale, fun un gilipollas. Vale. Podo admitilo, pero pedirlle de que vas a un músico serio e pasarse. Vaya por Deus. Dixeches músico serio? Pero, Deixasme a trenca. para. A vindeira semana teño unha audición e interpreto unha bombeira seria. Ah, sí que és actriz. Xa dicía que me sonabas de algo. Onde puiden verte? Na cafetería Warner Brothers. Todo un clásico. Ah, sí que é barista. Non entendo como podedes mirarme por enriba do ombreiro. Aí quitas a tua parte, recolle xa. Vémonos mañá, anda. Ela non me di o que facer, Pois acaba de facelo. porque eu lle deixo. O teu nome? Mía. Mía, verémonos no cinema próximamente. Hola, mía. Es noche, yo soy Campbell. Sí, sí. Quero adaptar Rizos de Oro e os teus osos, pero desde a perspectiva dos osos. Sí, un momento. Perdoa, George Michael. Que? Podes collerme as chaves do meu coche? Non te escoito. Que se podes collerme as chaves do meu coche. Non te entendo. Por favor. Ben. Grazas por teresme salvado. Tampouco que me deixaras escoller, vaya. É curioso que teñamos coincidido tantas veces. É curioso. Tal vez signifique algo. Onde está o meu coche? Mira, pon esa cousa na queixada. Isto? Sí, a tua cabeza fará de antena. Creo que provoca cancro, pero toparás o coche. Que? Non vives tanto, pero chegas antes onde queres. Así compensa. Pareceme horrible. Só era unha xestión. Xa sei. Ti es un... como se di? Cabaleiro andante. Un bicho raro. Vaya. Non hai moito que ver. Teño visto cousas mellores. O sol ca se marchou, o día rematou, un ceo estrelado que chega ata o mar. Panorama ideal, que vista sen igual, magua que nos levemos tan mal. Outra moza e rapaz abraiaría esta paz, pero somos ti máis eu. Entre nós non hai ren, isto é así. Ti non és pra min, Non son? pois non hai chispa entre nós. Mellor que esteamos sós. Diz que chispa non hai, venimos a aclarar. Serei eu quen diga que está a pasar. Serás ti? E aínda que guapo estás, co teu xersei de lá, É seda. certo é que non me podes namorar. Quizais sinta atracción alguén que eu non son, ou unha rapaza que busque un grande amor,
pero eu non sinto nada. É certo. Eu sinto menos que nada. Ai, que ben empatados. Pois sí, Ai, que do esta noite dá. Greg. Sí, perdoa. Sí, non me retraso máis. Estaba preto. Moi preto. Achégate o teu coche. No, por aquí. Me encanta. Desculpe, isto será sin gluten, non si? Non. Non. Que? Quero os meus cartos! Consultarei, non. Mía, ti pecharás o venres, entendido? O venres non podo, teño unha audición. Tenme sen cuidado, cambia de data. E pon ben o delantal. Ti outra vez? Que fas ti por aquí? O típico, reunións cos xefes de estudos. Como fuches que han entrar? Agocheime no control da entrada e pasei a fume de carozo por diante dos gardas de seguridade. Teño uns 20 minutos antes de que se decaten. Non terás un descanso axiña? Pois quédame 10 minutos para o próximo. Podo agocharme nos lavabos? Sí. Desculpe, aínda non preguntei. Así que traballas aquí? Sí, este é o bar onde as estrelas de Hollywood veñen a tomar un café no medio dunha rodaxe. Xa conocerás unhas cantas. Non tanto, pero si é certo que ás veces aparece algunha estrela. Algún día ti serás unha delas. E ti, que tal? Ben, sigo co meu. Ensayando, mellorando, escoitando jazz. Como se chamaba o teu Clark Gable? Greg?
Ah, sí, chámase Greg. É moi majo. Canto tempo levades xuntos? Pois faremos 4 meses nos días. Onde queres que vayamos? Podemos sentar nun banco e falar. Cando actúas? Pois tive unha audición para unha serie de adolescentes na televisión, pero aínda non me confirmaron se me collían ou non. Xa verás como si. Moita sorte. E ti? Cando tocas? Pois a cousa anda algo parada agora mesmo, porque o meu socio está fome. E o local que tiñamos agora é un local de samba e tapas. Samba e tapas? Iso que é? Ademais dunha mala treta do destino. Un local onde se serven tapas e se baila samba. Vaya por Deus. Colleronme para vender a audición da serie. Parabéns, xa verás como consegues. Podíamos ir a ver a reposición de Rebeldes sin causa. Víchela, non si? Pois a verdade é que non a vin. Quedamos o luns ás 10. Pois vale. Como investigación. Como investigación. El bolso. Hola, nena. Eu pensaba que... Houve cambios de última hora, pero xa te escribeu un email contando os teus detalles. Non o limpes, verdade? Pois non o diga, verdade? Me animaba esta pique de chegar ca súa esposa. Vela Quiote. Dime, Maite. Sí, a cena será nunha hora. Non sei agora para que me meta todo iso. Como nos cansamos de esperar no coche, vimos buscar. O futuro está nas mans de Asia. Non si? É que... Sí, todo está nas súas mans. Teño unha idea. Ségueme.
xa é verán. Vivir non é difícil, peixes brincar, o algodón alto vai, cartos ten o teu pai e a tua nai é xeitosa. Acouga, meniño, cala, non chores máis. Unha alborada ti vas erguerte cantando o estender as asas ata o ceo as chegar. Ata ese día nada che fará dano. Co teu pai a tua naiciña canda a ti. Sebastián? Keith. Canto tempo sen verte? Sí, xa hai tempo que non nos vemos. Esta é mía, este Keith. Encantada. Encantado. Estou nun novo proxecto musical. Precisamos un teclista. Tes que estar de coña. Non, en serio, é moita pasta. Non me podo creer. Pénsao e xa me dirás. Hai moito que non nos vemos. Va, vémonos. Dica logo, mía. Encantado de coñecerte. Estás ben? Véxete serio. Sí, non é nada. Vas chamalo? Como? Digo que se o vas chamar, ofreceche un traballo, non si? Non, non o chamarei. Bueno. Por certo, mira, este é o deseño que pensei para o teu local de jazz. Que pon aquí? Sebs. Sí, pensei que sería un bon nome para o teu local. Sabes que o meu local vais a chamar Pincho Polo, porque... Porque era a comida favorita do teu ídolo musical. Ti triunfarás coa obra teatral que estás a escribir. E eu abrirei o meu local. Pincho Polo. Este o trato. Gravamos con Universal. Teremos unha xira na que daremos varios concertos semanalmente, cobrando 1.000 euros cada un por semana. Ademais da porcentaxe das vendas, billetes e merchandising. Aceptas? Por suposto. A tocar. Ese é o estilo musical que ahora triunfa. Dis que queres salvar o jazz. Como vas a salvar se ninguén o escoita? O jazz morre por culpa de xente como a ti. Ti tocas para xente 90 anos. Onde está a xente xove do presente? Ti estás tan obsesionado co pasado, con Clark e Thelonious Monk. Eles si eran revolucionarios. A ver, como vas ser ti revolucionario sendo tan conservador? Aferras teu pasado, pero o jazz fala sobre o futuro. Seino, o outro pianista era mellor que a ti, pero ti és un gran no cu, tío!
sei que este latexo un ritmo que me está a atrapar. Sei que esta noite vai ser especial. E non sei cal é o teu nome, non me importa. Teño en mente algunhas cousas que probar. E non sei que queres facer, sei que non o vou perder. Sei que esta noite vai ser especial. Oh, se bailamos xuntos nosos corpos o compás, sentiremos a paixón. Noite en chamas, unha noite en chamas. Acendamos lumes, unha noite en chamas. Fogueiras laradas, unha noite en chamas. Unha noite en chamas. Sei que me sinto ben, sabes que me sinto ben. Sei que esta noite será especial. Unha noite en chamas. Non importa se nos volvemos tolos, desvarío cheo de música e a dor. O volume a reventar, ninguén nos pode parar. Sei que esta noite será especial. Sei que esta noite será especial. Son Sebastián. Necesites pilles ocupado. Deixa o mensaxe despois de escritar ese sinal. Grazas. Outra vez o buzón. Chamaba para falar un pouco. Xa hai días que non falamos e... bótate de menos. Un bico. Pero... Sorpresa, supoño. Ti non se supuña que chegabas máis tarde. Maña marcha a primeira hora, pero necesitaba verte. Ainda teño o pavo no forno, pero podemos ir empezando a cena. Que tal vai a xira? Moi ben, non paramos. Estamos visitando novos lugares continuamente.
A tua obra, que tal? Ben, sigo co meu reescribindo e reescribindo texto. Queda moi pouco para a estrea e quero que todo saia perfecto, pero... Nada de peros, que lles dean. Se non aprecian a tua obra que non teñen nin idea. A que hora decías que tiñas que marchar mañá? Marcho mañá a primeira hora. Estaría xeñal que viñeras. De xira? Sí, estaremos unhas semanas na seguinte cidade. E pensei que poderías estar ali comigo. Pero teño todo o material, debo ensayar. Quedan 2 semanas para a estrea da obra. Eu pensei que poderías ensayar en calquera lugar. En calquera lugar onde ti estés, non? Eu pensaba que sí. Isto canto vai durar? Isto? A que te refires? As xiras. Cando remata esta xira? Cando remata esta xira? A primeira xira pode durar anos en rematar. E cando remate, gravaremos un disco que terá a súa propia xira. Así que isto vai para longo. Isto vai para longo. Xa vexo. Ti non pensabas que tuveramos éxito. Que dis? Non podes alegrarte por min? Claro que me alegro por ti. Pero ata aí nada falabas pestes de Keith e dese tipo de música. E agora estás todo o día de xira facendo unha música que non che gusta. E a ti? Non che gusta a música que fago? A min encántame, pero creo que a ti non. Non era teu soño abrir un local de jazz? Sí, pero isto é o que funciona da estabilidade. Pensaba que era o que ti querías. O que eu quería? Sí, xa sabes, estabilidade, un soldo, poder facer plans. Pois claro que quero que teñas estabilidade. Unha estabilidade que che permita cumplir os teus soños. Non renunciar a eles para estar con alguén que detestas facendo unha música que non te enche. Pois iso, tiñes que habermo dito antes de asinar o contrato. Antes de asinar o contrato? Xa vexo. Ti solo me querías cando me ia mal. Porque así sentíaste mellor contigo mesma. O pavo. Sebastián, lembra que hoxe pola noite temos a sesión fotográfica. Hoxe? Pensei que era a vindeiro xoves. Non, é hoxe. Contamos contigo, non si? Sí, por suposto. Perfecto. Esta urbe con tanto por descubrir, mil estrellas te melocen para mí. Moi ben, así, con actitude. Moi ben, esta é a pose imprecisa ao vosso público. Procurou chegar, tocar os luzeiros, Moi ben, a ver, tío teclista, pon cara de enfado mentras fas que tocas algo. Moi ben, así.
Se chega decepción, tu chão vai ser querer. Bertín, o teclista, segue que cara enfado mentras tocas algo. Que toque algo. Si, veña, algo se che correrá. Se chega decepción. Mía, sinto moitísimo. Tes que perdoarme. Es un mal nacido. Tes que perdoarme, por favor. Déixame compensarcho. Un mal nacido o que es? Dime polo menos que tal foi a estrea. Non había ninguén. Ninguén. Non teño cartos para pagar o aluguer do teatro. Márchome pa casa. Claro. Imos a casa. A miña. Tamén é túa. Xa non. Todo saiu mal. Todo. Si, diga. Como di? Mía. Non, xa hai tempo que non vive aquí. Como di? Unha audición. Grazas. Que queres? Mía, teño que contarte unha cousa. Xa fai meses que nos separamos. Que queres? Lembraste de Ana Clark? Non era ela a famosa directora cinematográfica? Sí, sí. Leo ata ahora. E gustoulle tanto que quere representar na gran pantalla. Que dices? Tes mañá unha edición ás 5. Non podes faltar. Non podería durar outro rexeitamento. Claro que podes. Non, Sebastián. Sabes que estiven pensando e creo que tiña razón. Ás veces é mellor renunciar ás fantasías e buscar algo para o que realmente poida ser boa. Algo no que non necesite estar presentándome continuamente audicións, nas que calquera pretexto pode ser unha excusa para rexeitarme. Claro que podes. Non. Faime caso. Non. Faime caso, por Deus. Aquí vivo co meu pai. Podo retomar os estudos e
dedicarme a algo para o que realmente vaya. Mira, a audición é mañá ás 5. Estarei na tua casa ás 8 para irnos xuntos. Se apareces ou non, é cousa tua. Benvida mía. Como sabes, estamos interesados en rodar unha película en París e buscamos actrices do teu perfil. Neste caso, o traballo é inverso. Unha vez escollida a actriz, elaboramos sobre ela o personaxe protagonista. A rodaxe e grabación terá lugar durante 4 meses a partir do mes que ven. Pero para saber se ti é esa actriz coa que queremos contar, necesitamos verte actuando primeiro. Sí, Mía, contanos algo que se che ocorra. A auga xeada acabou constipada, mas quixo volvelo facer. Vivan os tolos que viven soñando tamén aqueles que rotos camiñan cren. Mirou cara ao ceo que atardecer velo cun sentimento de paz. As soas bebía, aos poucos morría, eu lembrarei a súa paixón. Vivan os tolos que viven soñando tamén aqueles que rotos camiñan cren. Dixo que a loucura ten que estar, pois nos axuda a voar, tal vez nos leve lonxe, e por iso é precisa. Queremos rebeldes, queremos poetas, artistas, o ceo e o mar. Vivan os tolos que viven soñando tamén aqueles que rotos camiñan cren. Así foi como empezou. Ela o sena paixón, sorrindo e sorrindo quixo volvelo facer. Despois desta exitosa audición, Mía, que soñaba con ser libre en París, acabou sendo toda unha estrela en Hollywood, casou con Greg e foron pais.
Sebastián, que renunciara ao jazz para acadar o éxito musical no grupo The Cave, acabou deixando e abriu o seu propio local de jazz lonxe das luces e da fama. A música uniunos, o éxito afastounos. Tan só entón comprenderon que non peregrinaban xuntos. Pero, acaso outro final tería sido posible para eles? Agora que deixamos a fía coa canguro, por fin podemos agatear. Ahora que é o noso segundo aniversario, temos moito que celebrar. Mira ese letrero. Seps, un restaurante. Un novo local de jazz, supoño.